saudamos a don Óscar Sánchez, que é voceiro socialista no Concello de Nogueira de Ramuín. Señor Sánchez, don Óscar, moi bo día, bo día. Hola, bo día. Por aquí arriba, a lo menos soleado. Sí, bueno. Non é que sea moi quente, pero luce un sol magnífico. Pois nada, aproveitalo, señor Sánchez. Moitas grazas por estar con todos nós. Bueno, Óscar, vostede como voceiro do Grupo Socialista no Concello de Nogueira de Ramuín, contenos como se atopa o Concello e por onde pasa esa dinámica do actual goberno. Bueno, pois este é un concello que siga a ter moitísimas deficiencias. Costa explicar que fai 15 anos o goberno daquelas xenerase unha débeda de 2 millóns de euros e que non se traballase con visión de futuro, por o que as necesidades siguen crecendo ano tras ano e a deuda pois ainda está en torno ao millón e medio de euros. O actual goberno, a igual que todos os anteriores, que hai que recordar que sempre foron do PP, siguen sin previsión, sin enfocar o crecemento cara a ningún sector. Nos pensamos que hoxe co tirón da candidatura da Ribeira Sacra a Patrimonio da Humanidade, pois que hai que aproveitar polo menos o turismo. Temos os millores sitios, pero non os mimamos. Os miradores nosos están sin pôr en valor. Miras aos concellos do lado e ves que na zona de Tribes habilitaron 2 en Caldelas, os que teñen e onde vai. En Parada do Sil, o mismo. Do outro lado, na Ribeira Sacra Lucense, pois cada pouco tempo inauguran un que o poñen, pois intenta que sea o máis espectacular. E aquí non, aquí temos os millores sitios non aproveitamos. Non hai maneira de polo en valor e darlle vida para que chamen a xente. Se falamos de turismo hai que falar transversal, e iso quere dicir que fai pouco, cando non aprobaron a candidatura de Patrimonio da Humanidade, unha das cousas era que a vegetación non era de todo autóctona, ou polo menos na medida que les querían. Pois bueno, siguen permitindo que se planten eucaliptos. En cuanto a feísmo, non se está a combatir ese auténticas aberracións a 4 metros de cabaceiros, que a xente pode facer o que queira e non se lle di nada. E cando pasas por ali, o impacto que che mete nos ollos, hai veces que é para chorar. Pero ademais do turismo, nós tamén creemos que había que recuperar outras cousas. Por exemplo, soltos de castañas, que por aquí había moitos. Hai pequenos produtores que teñen que traballar de forma manual, porque non lle chegan os tratores, non hai camiño por onde entrar para poder traballar os outros. Entonces é moi difícil facelos rendibles. Non se explora a micoloxía, que a cantidade de arboreda que hai por aquí, pois podía ter un nicho de mercado. Pero bueno, se quen ten que facer forza e enfocar estas cousas, pasa, ao final non é nada. O que están facendo é ver o que vai pasando e parcheando o que vai salindo. Sí, algunha cousinha máis en este apartado, porque hai outro tema que vostede nos pode facer unha valoración, Óscar Sánchez, como voceiro socialista no Concello de Nogueira de Ramuín. Que carencias públicas en materia de vivenda, pero outros temas, por exemplo, para atraer máis poboación, para atraer a poboación? Bueno, pois non hai políticas públicas municipais para atraer poboación ni para fixala. Nun concello tan embellecido como este, no que cada ano, ou no inverno sobre todo, a merma de veciños é importante, hai que procurar traer xente nova. Se non o facemos así, de pouco vale pedirlle despois aos amigos para que se empadronen no noso concello para non baixar de 2.000 habitantes. Non, esa non creemos que sexa a solución. A solución é que veña xente e que se asente. Entonces é necesario, pensamos, o primeiro, ofrecer vivenda, ademais dos servicios que trataremos logo, pero non podemos estar pendientes se a xente maior vende casas ou os heredeiros venden casas dos familiares fallecidos. Hai que facer unha política municipal onde o concello poda ofertar casas a un lugar asequible. Se vamos por os pueblos, estamos a ver un montón de casas que se están esborrallando, non as arregla naide. Eso é un peligro. Se cae sobre un coche non pasa nada,
ten solución, pero se cae sobre algunha persoa xa é outra cousa. Unha morte é algo moi serio. E o Concello sería responsable civil subsidiario, polo que nós pensamos que sería necesario negociar cos propietarios e rehabilitar esas casas a un precio asequible e axeitado ao mercado. Ves concellos veciños que outro día había pedir un crédito ao Instituto Galego da Vivenda solo rehabilitaron cuatro viviendas que as entregaron cada unha cunha horta, as 4 xuntas, cada unha cunha horta de 29 metros cuadrados, que non é nada, pero é un detalliño para que a xente colla cariño de novo por vivir nos pueblos, e que podamos ter unha atención que non sea asumible vivir ali. Señor Sánchez, sí, adiante, por favor, perdón, sí, adiante. Pero tamén hai que ter transporte. Deso tampouco se preocupa moito. Estos días nun pueblo da zona de Armariz, en Verdefondo, surxiulles un problema porque resulta que o Concello si fixo unha parada nunha das entradas e resulta que agora o coche de línea non pode parar onde fixaron a marquesina esa porque non está autorizado, pero cambiaron para outra entrada que ten e tampouco poden parar ali porque cando o Concello lle deu os datos as plicas da Xunta, resulta que se olvidou de meter as paradas de Verdefondo. Entonces agora están loitando para ter esa parada. Eso ten que prevelo o goberno municipal, e non facer que sexan os veciños os que teñan que andar detrás destas cousas. Logo tamén na zona de abaixo da Ribeira, o bus que sube por a carretera vella de Monforte, pois ao pasar Melias, agora o que sube ás 3 da tarde de Ourense antes non vexaba xente, agora si a vai vexar, pero vai nos recollendo a medida que vai subindo por Ourense, por Caldecís, por a Penalba, e despois levos hasta Peares e baixan a Ourense por a carretera nova dos Peares. Nós pensamos que esa non é a mellor maneira, que hai que optimizalo. Si sube por a Vella, que baixe por a Vella, porque hai xente que pode quedar por decir un sitio en Melias ou un Caldecís, e mentre vai aos Peares e volve, pois deulle tempo a facer esa cousa que tuveron que ir buscar a casa e non teñen que dar todo ese rodeo, pero bueno, nós seguimos pensando que hai que optimizar, dicen que kilómetros, nós pensamos que non é por kilómetros porque é moi pouca a diferencia de ir por un sitio ou ir por outro. Entonces, en vez de estar o Concello pendiente de que funcione, teñen que ser os veciños os que pregunten aquí, pregunten alá, e se queixen nun sitio noutro. Hai xente que ten problemas para que o camión lle chegue co gasol para a calefacción, porque non dá entrado por o camiño que ten. Foron a protestar, o único que fixeron foi podarlle unhas acacias que sigue sin resolver o problema. Pero o problema non é só o do camión, o problema é que o día que tiña que subir unha ambulancia, pois tampouco pode ser. Esa era a miña pregunta, pero vostede perfectamente contestoume facendo esa valoración que iba a preguntar según vostedes, non? Dentro do transporte, bueno, deixamos o transporte esa para rematar e vamos ao tema de comunicacións, porque señor Sánchez Óscar, voceiro socialista no Concello de Nogueira de Ramuín, según vostedes, temas de comunicacións, infraestructuras que afectan mesmo a auga potable. Bueno, estes días surxiu un problema en Loña do Monte porque os veciños xa non aguantaban máis. Pero o mesmo que surxiu en Loña do Monte, toda a captación que dali depende, que sería Armariz, Verdecima, Verdefondo, Verdemiogo, todos os povos que dependen da captación dali terían o mesmo problema. Resulta que cando chove a auga chega pois con terra, chega con terra, a xente cansouse de ver eso e os veciños de Loña fixeron unha analítica por a súa conta. Resulta que lle deu en Ferro, pois deulle 486 ppm partículas por millón, cando o máximo permitido, según o Real Decreto 323 para o consumo humano, son de 200. Entonces, falaron coa concesionaria e a concesionaria dicía que estaba normal. Como foron ao Concello, tuveron reunións, fixo o Concello outra, resulta que o Concello lle deu 308, un pouco menos que lle deu cando recolleron as mostras os veciños, pero sigue sin ser apta para o consumo. Entonces, eles basanse en que nun momento dado que si é apta.
e hasta si bebes un vaso á semana, pero que na tiña que beber todos os días ou cociñar con ela, como teña problemas de riñón, vaillos empeorar, e se non nos ten, vai nos acabar collendo, o mesmo que de fígado. Entonces, se a concesionaria non actúa, o Concello é o responsable de como firmou as plicas e como ten que ter todo o día. É certo que pasou en Loña, pero podía pasar en cualquiera dos povos, porque a problemática é a mesma. As captacións están que dá medo dela. Nalgúnas hasta o ano pasado que fomos visitar algunha, bañaban os xabaríns. Os depósitos están sucios, sin pintar, oxidados todos os cerros. Entonces non me extraña que de cerro, porque o do color ya turbido, bueno, cando chove pode que por arrastrar a terra, que non debía ser, porque o problema é que tamén onde hai decantadores, os decantadores están cheos de área de terra, entón cando chove non decantan, non lle exigen á concesionaria o que oferte as condicións higiénicas mínimas, que é o mínimo que se lle pide, que sexa potable, e o Concello non lle exixe. Entonces eu me imagino que as empresas están a ter unha ganancia, pero bueno, a mí parece normal que teñan a ganancia, pero prestando o servicio que firmaron. Eu non teño as plicas, pero é de supor que cando se privatizou a auga, pois se tiña claro que tiña que facer, e se non o fan, pois é o Concello que ten que agarrar e encargarse de que funcione, porque non podemos estar pendientes de subir garrafas dun supermercado e ahora todo o mundo con medo de que teña os parámetros ideales para poder ser utilizada. Pero o mesmo que hai problemas cada abastecemento, hai problema cos saneamentos. Non funcionan as depuradoras en ninguna das que hai, algunhas non poden funcionar porque non teñen luz, e é fácil de demostrar, cos recibos de luz de que non hai consumo xa se demostra que non funcionan, pero as fosas sépticas tampouco se limpian, están vertendo, que a xente se está queixando en todos os sitios onde hai fosas sépticas, pero de algunhas non saben, e das que saben non as limpan. Entonces o problema é que non funciona o Concello. E nos pensamos que para agarrar e dedicarse á política hai que ter vocación de servicio aos demais. Pero hai persoas que non saben desto. O deles é demostrar poder, estatus, quen son os seus amigos, pero eso non é adecuado para que funcione un Concello, nin para que os veciños teñamos os servicios adecuados. Pois, señor Sánchez, Óscar, voceiro socialista no Concello de Nogueira de Ramuín, grazas e hasta a próxima. Boa xornada. Pois hasta a próxima, gracias. Grazas, bo día.